En todo o concello, os estragos causados polo vento foron innumerables. Árboles, vigas e balcóns, todo levou o vento. Co vento arrancou un trozo da chimenea e caeu na orelita, que é o garaxe, e traspasou a orelita e caeu encima do coche. E rompeu unha luna, máis o capó, apoiou o capó.